Desesperados e fartos. Xa estamos fartos, fartísimos, porque os lobos non apareceron aquí, non naceron de debaixo das pedras. Os lobos alguén nos trouxo para aquí. Que nos trouxo non sei, pero que alguén nos botou, eso está claro. O lobo está matando o 80% das reses. Os exemplos de Daniel, Enrique ou Manuel non son os únicos. Nos últimos meses, os ataques dos lobos aos animais mostrencos criados na Serra do Barbanza aumentaron considerablemente. O último episodio esta fin de semana, no que resultou morta a cría dunha res. Este ano en Caballar, por lo menos unhas 30 crías fastidiounolas, e en vacuno unhas 10 ou 12. Esos son baixas moi grandes. E agora este ano que estamos vendo xa empezan a matar os grandes, agora que van a empezar a nacer as vacas que están parindo, que empezan a parir agora, estes pequenos xa os chapan. Temos aí unha vaca que vemos que pareu estes días, pero a cría xa non a ten. Eso xa desapareceu, que non encontramos nada dela. Ti calcula que este becerro pode che generar unha perda de 700 euros ou 800. Agora ti calcula, se che falta o 80% deles, bota contas. Que boten contas eles, que eso é coller a calculadora. Non é a primeira vez que isto acontece. Están fartos de denunciar ante as Consellerías de Medio Rural e Medio Ambiente os ataques dos lobos ao seu gando, sen que por parte das administracións se faga nada por remedialo. E máis, segundo eles, protéxese o lobo, ao ser unha especie en perigo de extinción. Unha circunstancia que fai que os depredadores campen ás súas anchas pola Serra do Barbanza. Cando é das eleccións, que hai que pedir o voto, aí sí que se acordan en salir á calle a pedir o voto. E agora non se ve ningún, non aparece ningún. Nas solucións que buscamos é que as Consellerías de Medio Rural e de Medio Ambiente se senten, se centren e que busquen unha fórmula, unha forma para poder subsanar isto de algo de outra maneira, non así. Que non podemos estar e ir á administración e que nos digan que temos que cursar denuncias. Cando acabemos de cursar as denuncias xa non temos gando. Se despois van a tomar as medidas, non son necesarias. As medidas hai nas que tomar agora cando están pasando as cousas. E os ecologistas se queren ter lobos, que os teñan, que os metan debaixo da cama, que os teñan onde queira, pero que os manteñan eles, nós non os temos que manter. Nós traballamos para nós, xa bastante é traballar a pagar os impostos que nos corresponde. Dende as asociacións de gandeiros do Barbanza sinálase que de seguir así, en pouco tempo acabaríase co gando salvaxe no monte e con el un xeito de vida de moitas familias que se dedican a esta actividade. O ritmo que está habendo baixas, dentro de 3, 4, 5 anos, non sabemos eso, é X, é incógnita a destapar, temos que desfacernos de todo porque xa non vai haber reses. Non vai haber reses e imos estar arruinados totalmente.